de todas as novidades que nos presentan no día de hoxe Caroline Kiss. Hola, Carolina. Hola, que tal? Imos a comezar por algunhas das que máis interesan e sabémolo ben. Veña, porque xa podemos canxear ese podemos vale. empezar a canxear o vale, que marcaba no vale pon o 30, pero bueno, desde o luns podense empezar a canxear os vales, é dicir, cada 50 euros podes canxear un vale que ten un 15%, aplícalo na prenda que ti queiras. Van ser acumulativos, é dicir, que se gastas 100, 150, pois podes usar un vale na mesma compra todos xuntos. Así que nada, que a xente que aproveite. Os vales que fostedes entregando durante o mes de setembro, agora durante todo outubro e xa desde este luns poden vir a canxealo, que non se esquezan que despois pasa o día Eso, de pasar termina o 30 romería. de outubro, así que teñen todo o mes para poder vir facer compras. Mais cousiñas que lles interesan moito porque todo que sea descontos interesa sempre moitísimo. Na página web ampliamos aí descontos, a ver. Xa que tuvo bastante éxito, a xente gustoulle, pois vamos a ampliar aí hasta o 15 de outubro. É dicir, cada 70 euros tes o 15% de desconto. Ese 15% vais a aplicar en cada prenda que non teña desconto. Así que, a ver, é unha gran oportunidade. Estamos axudando a economía da familia sempre. E ademais que son prendas de nova tempada, que as rebaixas despois xa son, bueno, con cosas que van quedando, pero isto estamos falando de últimas novidades. E dentro de todos esas axudas tamén, para as AMPAs, sempre colabora Caroline Kiss con... Colaboramos Campa do Foxo a Campa de Oca, facemos o 10% nas prendas de nova tempada ou as prendas que non teñan desconto, facémoslle un 10%. Decir que sempre que as colaboracións son a título personal, é dicir, é unha axuda que nós lle facemos ás AMPAs para que tamén apoien un poquinho o pequeno comercio. Así que nada, que neso tamén está o da familia numerosa, que é unha tarxetiña da Xunta, que tamén facemos o 10% nas prendas que non teñan desconto, tamén a título personal. Rueda non nos dá nada, nin a Xunta, nin nada. É dicir, é como decir un cariño que lle facemos ás familias para que merquen aquí en Caroline Kiss. Marchaba meu directa aquí xa as novidades, pero antes de eso, unha cousiña que tamén é super novidosa, que falamos no anterior vídeo e que agora xa se vai facer realidade, novo horario. Novo horario, a partir del luns cambiamos horario, é dicir, estamos en horario conciliación, moi importante a partir de setembro facer conciliación. Entón, temos os luns, os xoves e os berres vamos a abrir como tiñamos normal, é dicir, de 10 a 2 menos cuarto e de 5 a 8 e cuarto vamos poñer, non vamos pechar ás 8 e media, vamos pechar 15 minutiños antes por tamén actividades, pois vamos pechar 15 minutiños antes. E despois, os martes e os mércores sí que vamos a ampliar o horario, é dicir, pola mañá vamos a abrir ás 10 menos cuarto, pechamos igual ás 2 menos cuarto como sempre, e á tarde vamos a abrir ás 4 e cuarto. É dicir, que vamos ter aí casi 45 minutos antes. E pechamos ás 8 e media. Os martes e os mércores sí que vamos pechar igual ás 8 e media. Os outros días ás 8 e cuarto. E con isto anunciamos que os sábados á tarde imos pechar. Imos pechar, pero bueno, temos a páxina web que traballa 24 horas. É certo que se algunha persona necesita calquer cousa, pois mira, que nos horarios pois non é posible, necesitaba ver... Nós temos un WhatsApp, que poñemos aí o teléfono, que nos poden enviar un WhatsApp e dicir, mira, podemos quedar tal día, tal hora, porque necesito, pois, ás 3 e media, pois, se hai que facelo, facémolo. Por aí non caen con 20. E que nese mesmo WhatsApp tamén che poden facer unha captura, dicir esta prenda, nesta talla, calquera dúbida que haxa, reservar. Por Instagram ou tal, preguntarnos, eso sempre está disponible. Así que, nada, publicamos o horario, esperamos que demos conciliado todo o curso perfectamente. Seguro que sí. Pois veña, agora sí que eu xa iba impaciente para novidades e que, a ver, que nos contas? Que temos por aquí? Pois mira, chegounos a nova marca de Harper, que temos aquí varios xerseis de punto, camisas tamén, chalecos, así que nada, como eso, imos abrir un poquinho antes, os martes e os mércores que veñan xa a aproveitar, que hai xente que trae os nenos as actividades extraescolares e tal, pois que aproveiten xa para vir mirar aquí a nova incorporación a Caroline. Bueno, isto que estamos vendo por aquí, Carolina, isto non pode faltar. Imos tendo días de choiva, de repente ven días que parecen de verán, pero non, hai que ir facéndose con isto. Pero si a choiva no norte sabemos que non nos vai perdonar nunca. En breve imos mollar os pés. Si, chegounos a nova colección de Isabel Mora, os chubasqueiros, as botas e os paraguas que lle veñen combinados. Decir que o de Isabel casi é irrepetible, é dicir, o stock é o que temos en tenda. O stock cada vez, na maioría das marcas, casi é irrepetible. Así que nada, as tallas son as que son e que aproveiten. Que veñan se fagan con eles. E que aproveiten xa para aplicar o cupón desconto do 15%, que xa fan unha boa compra. Un momento.
E se este que acabamos de ver era de neno, o de nena non se queda atrás do fermoso que é, Carolina. Efectivamente, mira pa aí, bueno, de eso, que cho vou abrir para que vexas que veñen así moi forradiños por dentro. Abrigosiño, así que están moi ben, E cos deseños super fermosos. Bueno, xa aproveitamos pois, para enseñar todas as novidades tamén que nos chegaron á tenda de Isabel. Os slips de neno das tallas pequeniñas que nos lo piden moito, po tema do cole tamén, que lle son máis cómodos a eles para os nenos para subir e para baixar. Os pantalóns de Isabel que están tamén super ben, agora non apetece, pero máis pa diante. En breve, que ademais polas mañas refresca, sí que apetece, sí que apetece. Moi afelpaos e sempre traen o axuste na cintura. E a novedade da braguiña menstrual, que a tiñamos de Inca, pero estamos sin stock, e esperemos que po mes de outubro amplíen o stock. Chegounos a de Isabel Mora, que é a braguita menstrual, que hoxe en día, bueno, nas juniors, está a funcionar tamén moi ben. E despois, mira, unhas caixiñas de calcetíns aquí que, bueno, como complemento sempre dun agasallo que queras facer, pois están moi ben. Eso non vir a buscar eso, mudas, que mirade que deseños tan fantásticos. Carolina, como sempre, o tempo botásenos en riba porque son moitas as novidades, por iso temos cita para dentro de 15 días estar de novo por aquí contigo. Perfecto, Carmen. Gracias, gracias chao. a ti, chao.